Entidades como Cruz Vermella, Saavedra, Boa Vida, a Confederación Intersindical Galega e SOS Racismo están a ser fundamentais no proceso de regularización extraordinaria de persoas migrantes. Un papel que hoxe quixo recoñecer a subdelegación do Goberno en Pontevedra. Trátase de agradecerlle o traballo e o compromiso do que significa extender dereitos a persoas que xa é evidente que viven con nós, que traballan con nós e que o que se trate de que teñan pois os mesmos dereitos e as mesmas obligacións que todos os cidadáns. Todo parece indicar que avanza de maneira notable. Hoxe aparecen os datos, non son datos oficiais, son datos oficiosos en algún medio de en torno a 900.000 expedientes. Losada puxo en valor esta medida impulsada dende o Goberno do Estado, unha decisión que asegurou permite que milleiros de persoas poidan desenvolver o seu proxecto de vida en igualdade de condicións e con plena seguridade xurídica. Un feito que, ademais, está legitimado, por unha parte, nunha dimensión ética, que eu creo que non é necesario explicar, na miña opinión, e, por outro lado, tamén nunha motivación de carácter económico, é dicir, para o propio sistema público de benestar a todos os niveis é moito máis solvente que as persoas que están, digamos, de maneira oficial fora do mercado laboral, pois se introduzcan nel. Dende os colectivos apuntaron que actualmente os expedientes que están pendentes de regularizar son os máis complicados, referíndose sobre todo a casos de familias con nenos. Ademais, destacaron a importante carga de traballo que lle supuxo todo o proceso. Hai xente que lle costa moitísimo porque imaginadevos a persoas con nenos que esa é a gran parte que se están sin tramitar. Creo que teñen un problema moi grande para... Hai pais que están casi regularizados, non? E os nenos están no limbo. Nos sentimos totalmente pagados por nuestro colectivo, por todo ese colectivo iberoamericano que empiezan una nueva vida y que esperemos que se solucione los pequeños problemas que hay, pero creo que se ha dado un paso fundamental. Nuestra satisfacción está en que ya muchos ya han empezado a trabajar, que tienen un contrato y eso nos llena completamente. Finalmente, Abel Losada lembrou que esta regularización ten a súa orixe nunha iniciativa legislativa popular que contou cun amplo respaldo social e reiterou que se trata dunha medida baseada nos dereitos humanos, na integración e na convivencia.